Hola chicos, chicas e chiques, somos Mariña e Uxía e os imos presentar a glándula pineal. Os estaréis preguntando que é a glándula pineal. Bueno, pois unha RAG ten varias acepcións, entre elas que ten forma de piña. Outra das súas acepcións é que unha glándula situada no noso encéfalo que ten funcións endocrinas e ademais na antiguidade críase que esta era a sede da nosa alma racional. Ademais, a glándula pineal sitúase no espazo entre os hemisferios cerebrais e o cerebelo, en relación posto inferior co corpo calloso. A glándula pineal tamén é unha estrutura crónica alongada que ten de longitude de uns 5 a uns 10 mm aproximadamente e de grosor de 3 a 6 mm. A glándula pineal é un axente cronobiótico. Isto quere dicir que é a encargada de relacionar o noso reloxo interno cos ciclos de luz e escuridade que ten o día. Esta pequena glándula de só 120 mg é a encargada de levarnos ao país do sono, creando unha hormona chamada melatonina. Algunhas curiosidades que atopamos sobre a glándula pineal foi que, en relación coa melatonina, que é a hormona que produce a glándula pineal que se relaciona co sono, atopamos que o noso ritmo circadiano controla o noso ciclo sono-vixilia. Este ciclo sono-vixilia divídese na fase de repouso, que sería a escuridade e o sono, e na fase de alerta, que sería a actividade e a luz. E isto todo relacionase con nosos comportamentos diarios. Algúns sinónimos que atopamos sobre a glándula pineal foron o corpo pineal, conario ou epífise cerebral. A frase feita que nos atopamos é a glándula pineal aporta o teu despertar espiritual. Ata aquí chegaba o noso vídeo, espero que vos haxa gustado e moitas grazas por velo.